Creo que sí, xa está, arreglado. Un aplauso para Andrés, que está aí metido no burato. Bueno, pois, ábrese a sesión plenaria do día 3 de maio do 2024, sendo a 1 da tarde. Se presentan ante nós os concelleiros e concelleiras electas no Colexio Público de Silleda, un total de 24. Sodes tantos que non nos cabedes nas sillas ordinarias, así que gracias a Camila e a Sara, non? Carla, perdón, a Camila e a Carla por terse sentado aí en esas sillas supletorias, pero sodes moitos. Así que vamos a dar inicio á parte resolutiva do pleno, na que imos a poñer encima da mesa dúas cuestións que vos propón o Goberno municipal actual para que votedes se estades de acordo con elas ou non. A primeira punto do orden do día é a adhesión do Parque Infantil da Plaza Juan Salgueiro de Silleda á Rede Galega de Parques Sen Fumes. Ten a palabra a concelleira de Sanidade, Ángela Troitiño, para a defensa da proposta. Vista a solicitude da Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade no marco do Programa de Promoción da Vida sen Tabaco, vistas as liñas estratégicas deste programa que busca evitar o consumo de tabaco e a promoción dunha vida sana, vista que dentro do programa figura a actuación de parques sen fume, visto que o municipio de Silleda conta con diversos parques infantís moi frecuentados polas familias, proponse a Corporación do Pleno Infantil de Silleda a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a adhesión do Concello de Silleda á Rede Galega de Parques sen Fume. Segundo, asumir os compromisos de identificar e sinalar o Parque Infantil da Plaza Juan Salgueiro como Parque sen Fume, así como realizar actividades entre a poboación para sensibilizar dos beneficios de disfrutar dunha vida sen tabaco. E terceiro, facultar a alcaldesa para asignar a adhesión a dito programa. Vamos a aportar, ainda que creo que xa o sabedes, algúns datos do consumo de tabaco en Galicia. Gustaríame decirvos que temos en Galicia un consumo de tabaco dun 18,9% de mulleres fumadoras e un 23,1% de homes, que creo que é moitísimo, e en adolescentes tamén me gustaría decirlo porque vos ides de cara a esa idade e creo que é moi importante, un 23,2% de persoas, chicos e chicas fumadores, vale? Entón creo que é unha proposta moi interesante e que creo que vai a ser doada de votar por todos os partidos que estades hoxe aquí. Ben, pois antes de dar turno de palabra aos portavoces de cada grupo político, quero explicarvos que esta sesión plenaria está sendo retransmitida por streaming a través das cámaras que tedes aí postas encima das paredes. Cada voceiro, cada vez que o vaya nomeando, ten que pulsar o botón que ten no seu micrófono para poder facer uso da palabra e a cámara en ese momento enfocará para que salga directamente o debate aberto. Aclarado isto, doulle o turno de palabra a primeiro dos voceiros, a Lucas Rodríguez Gándara polo partido Silleda Unida. A min parece moi ben que se construan os parques sen fume porque podería disminuir a adicción ao tabaco e é un espazo menos contaminado. Moitas gracias, concelleiro. Ten a palabra agora Borja Cuñarro Taboada, sí, polo partido Silleda Evoluciona. A min gustaríame que se fixeran os parques sen fume para protexer o medio ambiente